Esta semana deron inicio ás obras nos camiños de Agra dos Currais e a Barquiña. Esta actuación, subvencionada por Medio Rural, suporá o ensanchado da plataforma de circulación, así como a limpeza e acondicionamento das marxes. Esa actuación, que agora supón unha ampliación, un sobreancho e unha mellora do firme con capa de rodadura en aglomerado, veránse reforzadas tamén con actuacións nos marxes laterais e ca habilitación de beirarrúas en algún deses puntos ou plataforma en soleira de formigón que permita non só a mellora do acceso rodado, sino tamén a mellora do tránsito peatonal e tamén a posibilidade do traslado nesa segunda actuación dos postes de telefónica ou postes de alumeado público que se atopan, digamos, colocados en puntos incómodos do camiño, e o que se plantexa tamén é o retranqueo deses postes para deixar o máximo espacio liberado posible. Con estas obras, que contan cun prazo de execución de 180 días, o Concello avanza na mellora da seguridade viaria en varias zonas. É o caso do Usoño ou o Couto, onde se vende actuar recentemente. Mellorar a seguridade viaria dos peatóns, mellorar a capa de rodadura. Esa actuación levouse a cabo recientemente na zona do Couto. A continuación da desembocadura da Ponte de Traba fixose unha primeira fase que supuxo que os marxes laterais se habilitasen en pavimento de formigón, facendo unha beirarrúa sin resalto, prácticamente ao mesmo nivel que a capa de rodadura. Esa actuación vai a ter unha continuidade en fases seguintes, de tal maneira que o que se busque, por unha parte, mellorar o tránsito peatonal nunha zona que tiña dificultades serias para ese tránsito de peatóns, liberar algunhas prazas de estacionamento e, por suposto, mellorar o aspecto estético e visual e a capa de rodadura. Tamén se acometeu a pavimentación e reposición das redes da Rúa Travesía, na confluencia coa Avenida República Argentina, e noutras zonas do barrio de San Lázaro e de La Barta.